Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. A finais de 1937, Franco esquecerase dunha entrada triunfal e rápida en Madrid. Centrados en dominar o norte de España, os sublevados entenderan que a súa superioridade militar precisaba dunha activa misión diplomática para illar a zona republicana cada día máis dependente do apoio único de Moscova. O fútbol non ia quedar á marxe dese traballo de despachos e Franco ia encontrar a un fiel aliado no Portugal de Salazar. O 30 de agosto, o Faro de Vigo anunciaba o primeiro partido da España liberada. Sen data, anunciábase un choque entre España e Portugal no estadio de Balaídos de Vigo. Ese encontro carecía de marco legal, polo que o seguinte paso foi negociar coa FIFA en París. O 12 de novembro, a prensa da zona nacional publicaba que a FIFA admitira por unanimidade a España de Franco como representante do fútbol español. No ABC de Sevilla, no de Madrid, zona republicana, non houbo rastro del, pódese ler: o mundo do puño cerrado fracasa con estrépitos. Os vencedores sempre saudaron co brazo estendido á romana. A orde de Franco foi dar apoio total para que se xogase ese partido, que se vía como unha manobra política de primeiro nivel. O 16 de novembro pechouse a data, que sería o 28 dese mes, e as cores dos equipos. España xogaría con camiseta azul clara e pantalón azul oscuro, e Portugal con casaca branca e pantalón azul. O roxo, o vermello, eliminárase do vocabulario dos dous até o punto de que en Portugal deixouse de chamar ao Benfica o equipo vermello para bautizalo como encarnado, como aínda se lle coñece. Ese mesmo día chegou a Galiza o seleccionador García Salazar, que combatira cos brigadas navarras desde Guipúzcoa até Xixón. O partido ao que chegaron xogadores desde Burgos, desde San Sebastián, desde diferentes puntos, convertiuse o que comentamos, este España-Portugal, nunha apoteose falanxista. Pola mañá, a falanxe española tradicionalista das Jons organizou unha homenaxe a Luís de Camões, curioso, e a Praza de Compostela convertiuse desde primeira hora no centro de reunión dos falanxistas españois e lexionarios portugueses. No partido, na ausencia de Franco, o partido foi presidido polo general Carmona, como decimos, ante a falta de Franco, e a festa falanxista fallou o fútbol, xa que o triunfo foi portugués por 1-2. Nunca antes Portugal derrotara a España. Froito deste partido naceu outro en territorio portugués que se fixou para o 30 de xaneiro de 1938 no estadio lisboeta das Salesias. Ese día, casualidade, Franco nomeou en Burgos o seu primeiro goberno. O partido en Lisboa ia prepararse como outra exhibición política na honra a Salazar e Franco, mas pasou a historia non polo seu marcador, 1-0 para os lusos, e si porque 3 xogadores portugueses, os 3 dos belenenses, boicotearon o saludo fascista imposto aos xogadores. Quaresma deixou os brazos pegados ao corpo, en canto que Acevedo e Amaro si o levantaron pero co puño pechado. Na foto que apareceu no xornal Stadium o 2 de febreiro, os 3 aparecían realizando saúdo romano. A censura non permitiu que publicara a original. Os 3 xogadores foron conducidos á defensa da PIDE, a Policía Internacional de Defensa do Estado, e as excelentes relacións con Salazar da cúpula dos belenenses fixeron que saísen libres, a pesar de que Quaresma era coñecido polas súas moitas amizades comunistas no seu barrio, no Barreiro. E en 2004, nunha entrevista a Record, Quaresma explicou
que o levou a non levantar a erguer o brazo. Tiña moitos amigos comunistas e opositores, mas foi algo natural e non premeditado. Na prensa franquista española contouse o partido da festa, a cena de Maxims, o regalo do gobernador de Lisboa que enviou a Franco, a bendición das bandeiras da Falanxe, mas non se encontrou nunca unha referencia á rebelión dos 3 xogadores portugueses. A pesar do aireado recoñecemento da FIFA, eses 2 encontros, dos que vimos de falar, nunca foron recoñecidos como válidos a nivel internacional e a España de Franco xamais chegou a xogar con Alemanha e Italia até despois do final da Guerra Civil Española. Xogou en Berlín no 42 e en Milán tamén unha semana despois, en abril. O primeiro partido oficial para España que saiu do 1 de abril de 1939, esa España franquista, foi precisamente nas Salesias e ante o mesmo rival, 2-2 contra Portugal. Isto é o que escribe o Diario Marca, atención, o Diario Marca madrileño español, baixo título España-Portugal, o partido que quixo Franco e que acabou en rebelión, escrito por Miguel Ángel Lara e traducido por nós. Ola, moi boas, aquí estades neste especial do Galiportus dedicado a historia e historias. Hoxe, falando de fútbol, falando de guerra civil, falando de pequenos grandes xestos en época moi convulsa a que parece que hoxe tamén nos podemos ir, polo menos parcialmente, dirixir. Aquí estamos, como non, con o noso querido historiador de garda, Abraham da Urraca. Moi boas, Abraham. Hola, moi boas, que tal? Moi ben, aquí falando un pouco de todas estas cuestións a que momento chegamos, non? De falarmos de fútbol e falarmos do Marca aquí sí. No Galiportus. Isto vai marcar Isto marca unha época, sí. Un antes e un despois. Pareceunos moi interesante este artigo que nos fala de varios encontros entre España e Portugal, sobre todo un sí. Ao que non temos moita referencia oficial, pero sí que hai ese ruxe, esa rumoroloxía nese España-Portugal do 37 xogado en Balaídos, xa, bueno, pois que non foi recoñecido pola FIFA, pero no que hai esa loita tamén por enfrentar os dous equipos e darlle honra aos dous rexímenes, o portugués do Estado Novo que xa levaba anos consolidado, e o incipiente de Franco en plena época da Guerra Civil, mas que xa se sabía que as cousas iban ir para onde iban ir, sí. E tamén coa reivindicación que se di de que nese España-Portugal de Vigo houbo moita protesta antifascista e tamén, que non se comenta aquí no Marca, moita protesta mesmo de ver xogar a España en Balaídos. É dicir, moita xente que se di que xogaba ou que apoiaba a Portugal. Abraham. Sí, e apoiaronme porque aparte gañou un 2, volveu gañar sí. No partido de volta, entre aspas, e foi unha época na que Portugal daba moito respeto. Dicía o titular, non me lembro agora de que diario era, dicía: máis grande vitoria portuguesa depois da Xubarrota. Sí, señor. Lembremos que a vitoria da Xubarrota é a de Joan I, o mestre de Avís, a dos exércitos del, en 1389, creo que por aí, por esa altura, ao final, un pouquiño antes desa independencia de 1340, ¿no? Que se marca aí un pouco. Entón, sí, houve a Xubarrota e o partido de Balaídos. O partido de Balaídos. Sí, o partido de Balaídos que sí é certo que a FIFA non... Bom, así... A ver, al final é o de sempre. Recoñecen e non recoñeceron. Porque, a fin de contas, se houve ese partido foi porque previamente Franco ordenara que se fixese unha solicitud da FIFA para que se recoñecese unha nova Federación Española de Fútbol, dado que a Federación Española
existente naquela altura, tiña a súa sede en Madrid. Antes do golpe de Estado da Guerra Civil, gañar a Suiza, gañar da Suiza non sei naquela altura como era, como sempre foron neutrais, pois tampouco sei. O caso que a FIFA recoñeceu esa nova selección, non? Sí que lle deu validade a esa nova selección e por tanto, pois en certo xeito si recoñeceu esa capacidade da España de Franco para convocar un partido internacional, non? Entón é unha cousa así, aínda que si é certo que hoxe o que aparece que non aparece, e cando aparecen pois eses encontros España-Portugal, ese do 37 non aparece, mas si tivo ese visto de prace realmente da FIFA. É curioso porque si enfocamos un partido no que o España-Portugal vai ser potente, aí está Vigo, é dicir, non hai un lugar en toda a raya, sí. Non hai un lugar coa potencia que ten Vigo, coa visibilidade e co estadio de fútbol que tamén ten, e coa afición que ten. Comentaba o artigo que se facilitou, lembrade, non había fronteira, carallo se había fronteira, e había que facilitar o paso fronteirizo para os equipos lusos e os trens de seguidores que quixeran chegar desde o Porto e desde as zonas limítrofes con Galicia. Sí, en total asistiron 16.000 persoas o partido. E tamén, contaba obviamente co visto de praza. En ese momento ainda non estalara a Segunda Guerra Mundial, pero quen máis amparou a España, pois obviamente eran os seus amigos Benito e Adolfo, non era a Italia fascista e a Alemanha nazista, non? Así nesas reivindicacións futbolísticas, porque semella que non máis a final nesas altas esferas, pois o fútbol, pois poderoso cabaleiro don diñeiro, non? O fútbol sempre como movemento importantísimo do século XX, arrimado sempre a todo tipo de reivindicacións políticas e como máximo exponente dese circo. Claro, e non é por acaso que pois a quen se busca para o partido? Alemanha e Italia mellor quedaba moi, non, tal vez ficaba así como moi descarado, entón pois Portugal, que fascista é, mas é así de perfil baixo, non? Ese estado novo que nace no 32 con Oliveira Salazar. E depois para organizar todo, non? A parte do que foi o propio, bueno, o Farol, non? Aí coas agora fixo uns artigos últimamente, nos últimos anos, o Faro de Vigo, pois como un pouco redimíndose, mas naquela altura, ao final a liberdade de imprenta e a liberdade do dono da imprenta, pois o dono da imprenta estaba cos sublevados, pero tamén o propio Casino de Vigo fixo unha tómbola patriótica, non? Para recadar diñeiro para os sublevados. E tamén unha persoa, non? Así, Jesús Huevos, que era o líder de Falanxe en Vigo, pois elixe como organizador do evento pois a Cesario González, non? Un empresario que pasou un poquinho de historia por ter Suevia Films, non? A produtora, máis que previamente para quen traballaba? Pois para Citroën, mira tú. Era representante de Citroën en Vigo e aparte pois tamén andaba a presidir, ou ao menos naquela altura estaba na directiva do Celta de Vigo, e entón pois sí que vemos que chega un momento no que, e sobre todo en conflitos armados, pois o diñeiro non ten bandeira nin ten cor, non? Vai cos que gañan. O partido da vergoña, podemos dicir, os partidos da vergoña alá polo 37, con esa reivindicación tapada tamén deses xogadores que non quixeron erguer o brazo no partido de Lisboa. É curioso, digo isto da vergoña, porque 72 anos despois sí que houve un titular de imprensa portugués falando de vergoña. Daquela no 37 non se falou máis que de orgullo, o que comentabas de que maravilla, que por fin derrotamos despois da Alxubarrota, nunca houve vitoria como esta. E xa na época máis moderna, o que dicimos, sí que a Bola, o diario, o xornal portugués por excelencia a nivel deportivo, curiosamente, nun 7-0 do Celta ao Benfica, en unha irrupción de 10.000 portugueses presentes en Balaídos, prácticamente a mitad do campo, era do Benfica, era encarnado, e daquela sí que estaba cheo de camisetas vermellas,
pois como digo, a bola sí que titulou vergoña, neste caso nun encontro entre clubes, non entre seleccións, nun 7-0 do Celta ao Benfica na Copa da UEFA. Cousas da vida. E por desmontar mitos, como a sempre. Por desmontar mitos. Un Neto, un dos tres que ficaron cos brazos baixados, pois o seu neto tamén xogou, foi Ricardo Quaresma, que xogou no Porto, xogou no Sporting, no Barça. Bon, pois o seu avó era Artur Quaresma, un dos que non levantaron a man. E o mito que podemos desmontar tamén, claro, non sei se a xente lembra o apelido que lle puñan, non? O sobrenome que lle puñan a Ricardo Quaresma, non? Ese alcume era o Cigano. Sí. O Cigano porque, pois, precisamente dunha familia cigana, non? Unha familia romaní. E normalmente, non, cando un dos mitos que hai os ciganos, os chitanos, pues, son todos conservadores, son todos hai os fachos, non sei que tal, pois aquí temos en 1937 ficando de brazos para baixo en sinal de solidariedade cos seus amigos comunistas e demais ralé que estaba a ser represaliada, non, polo franquismo. Moi ben, pois aquí estades no Galiporto nesta Historia e Historias, hoxe falando de fútbol, tamén de fascismos e de, en parte, bueno, pois un pouco todo este conglomerado de situacións dun partido España-Portugal e do outro partido Portugal-España, de momentos moi históricos vinculados ao deporte rei. Deporte, Galicia e Portugal, aquí no Galiporto, Historia e Historias. Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.